Ola a todos e todas, hoxe as xornalistas do Muriel temos unha misión nada sinxela, xa que contamos coa presenza de todo un fenómeno no mundo das redes. Se vos dicimos que hoxe entrevistamos a Carla Núñez, algún quedará por aí que ainda non saiba de quen estamos a falar, pero se vos digo todo mal, seguro que xa sabedes de quen falamos. Como aclaración, comentarvos que por motivos de axenda a outra metade de todo mal non nos pode acompañar hoxe. Bueno, boa tarde, Carla, un placer contar contigo hoxe. Hola, moitas gracias, que presentación máis chula. Bueno, para comezar, para os poucos que ainda non o saibades, o Tamen de todo mal son guionistas dun dos programas máis coñecidos da televisión de Galicia. O Land Rover, como traballar nun programa dese nivel? Pois acostúmbraste, supoño. Nós, bueno, traballamos os dous. Bueno, agora traballo ele, estuvo traballando unha temporada, agora cambiou, foi para outro programa. Bueno, a verdade é que, é o que che digo, acostúmbraste, pero é moi exixente, moi exixente. Traballas con xente moi talentosa, moi famosa, e a veces abrumaste un pouco. Se tens que falar con certas persoas e celebrities, flipas un pouco, pero bueno, a todos se acostumbra, penso eu. Imagino que sodes unha chea de persoas traballando detrás das cámaras. Sí, claro, se contamos os técnicos, non se sabría dicir, pero somos un cento deles. A nivel creativo xa somos menos. En Land Rover, porque me dices Land Rover, non me dices o todo mal, non? Todo mal somos dous. En Land Rover, a nivel creativo, seremos 4 ou 5. Pouquiño, pa o que é, parece que facemos moito máis, seguramente, non? Bueno, agora que non nos escoita ninguén, como é traballar con xente da categoría de Roberto Vilar? Agora que nos escoita pois é guai, penso eu, aprendes cando son xente que leva unha trayectoria tan larga, non, pois aprendes moito. Eu aprendo todos os días e aprendín moitísimo. Eu levo 8 anos xa en Land Rover, tive a sorte de empezar a traballar ali cando ainda non acabara a universidade. Entonces, claro, eu todo o que sei de facer entretemento, de facer tele e de facer comedia, aprendi nun Land Rover. Entonces, claro, aprendes moitas cousas e tuve a sorte de, durante moito tempo e desde moi nova, que hai xente que non ten esa sorte, empeza a traballar pois cada vez máis tarde. Entonces, claro, eu con 20 anos xa empecé a mamar de todo eso. Entonces, bueno, e de Robert, tamén traballei con Touri, con Eva Iglesias, pasou por ali David Perdomo, claro, son todo xente, Carlos Blanco, o sea, claro, porque como pasa todas as semanas xente, ao final, joder, vas pillando de uns, de outros, e a verdade é que é unha escola chulísima. De quen foi a idea de xuntarvos ti máis Marcos para facer todo mal? Penso que del. Foi del, sí. A cousa foi que eu estaba aí un pouco nunha etapa. Claro, o mundo creativo o que ten é que ás veces aburreste, porque a cabeza estás ca cabeza seguida e a veces aburreste e sienteste a mellor estancada ou tal, ou non sei, eu estaba nunha etapa aí un pouco, non estaba moi contenta. Entonces apetecíame facer cousas novas, pero non sabía o que. Entonces, Marcos colleu e dixeme, mira, xéntate aí, vamos a gravar. Eu, o que? Ademais, ao principio facíamoslo por videochamada, como estamos nós agora. Vouche fazer unha chamada e vamos a falar do Reggaeton Beach Festival, que foi un festival que se fixo en Nigrán. Eu, bueno, pois vale. E gravamos, estamos aí, non sei cantos serían, 40 minutos, unha hora falando. E naceu así un pouco de improvisación e foi como, bueno, e ahora subímolo e pasámoslo ben e rímonos nós. Non contábamos con nada, a verdad. E a semana seguinte outra vez, e a seguinte outra vez, e foi así un pouco a cousa. Sempre tiveches claro o tipo de formato que queríades facer? Que va. Si eu ao principio dicía, facemos así uns vídeos cortos, subímonos a TikTok e a Instagram e a funcionar. Que pasa? Que nos enredamos moito. E Instagram non permite subir vídeos dunha hora, entón dixemos, bueno, pois un podcast logo. Seguro que che preguntaron xa, pero por que o nome Todo Mal para este programa? Pois porque eu, como
pasábamos moitas horas, nós antes de empezar a fazer o podcast xa pasábamos moitas horas falando e rajando de todo, da vida, de todo. Entonces eu sempre lle dicía, é que todo mal, macho, está todo mal, joder. Non sei que, está todo mal. E sobre todo que ao principio o programa tamén empezou unha cámara que é unha porquería, sin micrófonos, víase fatal, tiñamos un logo que fixera eu no móvil así a mano alzada, entonces dixamos, bueno, xuntamos esta frase que digo 24/7, xuntamos eso con que é unha porquería, que está todo mal, e chamámoslle todo mal e non engañamos a nadie. É o que digo sempre, non engañamos a ninguén, chamámoslle todo mal por algo. Cal das dúas facetas che gustan máis? Ou onde te sentes máis cómoda? Detrás das cámaras ou diante delas? Ai, aquí píllasme. Aquí píllasme. Eu creo que ao principio, claro, é que isto evolucionou bastante nos últimos tempos. Ao principio detrás das cámaras, sin dúda, porque eu aquí onde me ves son moi vergonzosa. A min dame moito, eu cóstame, cando conozco a alguén, cóstame, o sea, teño vergonza, son tímida. Entonces cóstame moito, entonces eu detrás das cámaras estaba encantada de la vida. E foi probar isto, foi como, ostras, mola, porque ti cando escribes para alguén dependes de moitas cousas, tens que escribir tamén un pouco para esa persona, non di igual un chiste, que sei, un home de 50 anos que unha muller de 20, entonces tens que escribir para esa persona, sabes? Ou que leve 30 anos de profesión, ou que acabe de empezar, que fale castellano, que fale galego, depende de moitas cousas. Entonces, tens que adecuar a esa persona. E despois, ao mellor, tes un chiste que é moi gracioso e ti pensástelo dunha forma e esa persona día de outra forma e diste, ai, jodeu o chiste. E ao mellor está mellor, pero ti víalo de outro xeito. Entonces, así, facendo para ti, escribindo para ti, bueno, acertas ti e equivocas ti. Entonces, tamén me gusta bastante. Ahora mesmo quedaríame con o que estou facendo. Con dar eu a salir eu na cámara logo. Como decidides os temas que ides a tratar? Se é que os decidimos en algún momento. Pois mira, nós intentamos facer un programa tanto no podcast como na tele e tal, intentas ir un pouco ligado á actualidade. Entonces xa estás 24 horas mirando o móvil e sale unha noticia ou algo gracioso ou un vídeo ou tal e xa estás, inconscientemente xa estás en plan, ostra, isto, aquí pode haber comedia, aquí pode haber cousas divertidas. E xa o gardas, non? Entonces, de todas esas cousas que vas guardando, despois faz unha criba. A realidade, polo menos no todo mal, é que temos uns puntos de, bueno, pois falamos desto, que sei, esta semana foi o Día do Pai, pois vamos a falar de anécdotas que pasaron con nosos pais. E que unha noticia que un fenómeno en Ferrol fixo non sei que, eu que sei. Vas collendo, despois a realidade é que improvisamos e empezamos a falar de cousas que non estaban escritas, pero eso xa é peculiaridade nosa. O que está claro é que non todo o mundo pode improvisar e que lle saen ocorrencias como as vosas. Supoño que serás a alma de calquera reunión. Pois non te creas, porque como che digo, son moi tímida. Bueno, Marcos, o sea, parece que non, pero é super tímido. E ao principio non. Eu diría que, joder, é unha cousa... É unha tendencia tamén, sabes? Ti ves a moitos cómicos que diste, mima, cando estás con el partes tu, depois están todos serios, sentados e non falan con ninguén. Non é o meu caso, eu sí que falo ca xente, pero tampouco me gusta ser o centro de atención e estar a chistes e ser a pesado de turno, sabes? Non, despois son unha persona normal, que hai xente que me ve e di, ai, pero falas normal, é como si unha cousa é o show que facemos e a payasada que facemos, pero despois podemos falar así seriamente logo. Nalgún sitio lin que a vida hai que tomala con amor para comprendela e con humor para soportala. Nos vosos podcast o humor non falta. Pero hai algún tema que non vos gustaría tocar ou pensas que se pode chancear de calquera cousa? Un tema que non toquemos? Non nos gusta moito meternos en política. Porque é aburrido, sempre se poden interpretar, sabe? Aquí o mellor quero facer un chiste e hai alguén que se pode ofender ou pensar, ai, é que ti eres de tal ou de cual, é como, ai, que pereza. É unha guerra que non nos apetece nada meternos aí. Sabes, porque pensamos que xa é outra movida e que se maten. Pero nós estamos a pasar ben, a entreternos, a
sabes? A que a xente, unha hora que nos este escoitando ou 2 minutos nun vídeo que nos ve en Instagram que se olvide de todo eso, sabes? Dos problemas. E escapamos deso, das cousas serias e tristes, e tampouco nos, ainda que fagamos chistes de todo, tampouco nos gusta rirnos de alguén, sabes? Podemos facer unha broma e tal, pero que é rirnos e meternos con alguén, eso sí que non nos gusta moito. Como profesionais que sodes, tendes un estudio de grabación ou gravades na casa? Marcos rise moito porque eu digo, bueno, vou para o plató. O plató é, agora mesmo, unha casa vella, o sea, unha corte que antes había vacas. Vale, o sea, antes había vacas, meus pais arreglaron para facer como un comedor así para cando hai festas, e collín a mesa na que nos juntamos nas festas, puxenlle manteles e é iso. E son 4 focos de 20 euros, destes que usan as influencers para tal. E, bueno, últimamente sí que estamos invertindo un pouco máis, tivemos que, bueno, porque isto ao final, cando queres facelo un pouco mellor, tens que meter cartos. Entón, sí, intentamos meter un pouco máis para mellorar o sonido e tal, a cámara, pero, bueno, despois son todo cousas que ten todo o mundo á man, é o que che digo, é unha corte. Imagino que a decoración que sae ás vosas costas estará posta por algo. Así que non me queda outra que preguntar. Pola nena vestida de comunión que sae sempre detrás de Marcos, eres tú? Son eu. Desde que gravamos aí, desde setembro deste ano, creo. Antes facíamoslo xa cada un na súa casa, pero dixamos, vámonos xuntar e tal, que queda mellor. A videochamada recordámonos moito a tempos de pandemia, sabes? Entón dixemos, vamos a cambiar isto un pouco. Entonces, no primeiro programa apareceu Marcos en plan, bueno, aproveitei que fui ao baño, encontrei isto, e como, pero si eres cabrón. Nada, chimpouno ali e listo. Pareceulle boa idea. Pese que o vosso programa é bastante recente, xa contades con máis de 44.000 seguidores. Que crees que tendes para facer que a xente se enganche a vos? A verdade é que non sei. Non teño esa resposta, pero ao principio que nos, bueno, e ainda agora que nos vai dicindo a xente é que bota de menos contidos en galego, de entretemento en galego. Joder, por un lado gústame, digo, ai, que guai, sabes, que encontren aquí ese espacio que necesiten, pero por outro lado moita pena tamén, que é como, hostia, tens que ir a internet, a YouTube a buscar un programa en galego que che guste, dame pena. Pero, bueno, sobre todo creo que é iso, sabes, que o idioma tamén fai moito, que a xente se identifique, que falemos de cousas, quero dicir, nós falámosche tanto do que pasa aquí nunha aldea de lado nosa, como falamos, que sei, de Beyoncé, vale, ou de Shakira. Claro, falamos ou da NASA, que pasou na NASA que andan a buscar xente, sabes, e facemos comedia con cousas moi de fora, pero traémolas aquí, facemos país. Creo que é unha cousa que a xente bota en falta, que non lle fagas comedia en galego e lle fales de mover os marcos outra vez. É como, está ben ese chiste, pero hai máis cousas. Entonces, bueno, creo que vai por aí un pouco a cousa. Bueno, agora a pregunta do millón, que de seguro te fixeron 1000 veces, por que creades contido en galego e non en castelán? Crees que iso limita o alcance dos vosos vídeos? Claramente limito. O sea, é unha cousa e velo xente que fai nun castellano e que fai cousas similares ou bueno, moi parecidas ás nosas, ao mellor teñen moito máis alcance, xa non a nivel de Galicia, tampouco a nivel español, senón, quero dicir, Latinoamérica, poden chegar algunhas cousas e tal, entonces limita, claro que limita. Por que o facemos? Porque non entendemos outra forma de facelo, quero dicir, non ten sentido, nós se falamos entre nós en galego e nos expresamos ben en galego, de toda a miña vida falei en galego, entonces que sentido ten que agora empece a facer un podcast en castelán e ademais de comedia, o sea, xa non é que teña que facer o rollo, o esforzo, entre comillas, que eu sei falar castelán, vale? Pero o esforzo de ter que cambiar e facelo en castelán, senón que teño que facer chistes en castelán, o sea, que é unha movida que o sea, non sei nin por onde empezar. Entonces é porque nos sentimos máis cómodos e porque tampouco pretendemos, se estuéramos pensando en números,
aí teríamos que plantear de cambiar de idioma, pero como nós planteamos isto como pasalo ben, e oi, pois si podemos traballar e tal, perfecto, pero como é para pasalo ben, non pretendemos nada máis que eso e que a xente disfrute e vemos que hai unha boa resposta da xente que está do outro lado, pois está perfecto. Que pensas de outros creadores de contido que para chegar a máis likes se cambian ao castelán? Pois pareceme que tampouco a culpa deles, porque, joa, moitas veces eu entendo en certa medida, porque claro, hai xente que empeza a facer o contido en galego e non se come nada, non lle chega ninguna oferta de traballo, non, sabes, non lle chaman de ningún sitio, que sei, ni siquiera unha entrevista de calquer cousa, nada, e empezan a facer en castelán e aí empezan a chamar desde Galicia, como, pero sodes gilipollas, con perdón, que isto é un instituto e seguramente non se pode, pero, ostra, sabes, tes unha persona que leva 5 anos facendo algo en galego, non lle chamas desde Galicia, marcha para Madrid e empezas a chamar por ele. Entonces tamén é un problema de, non sei de quen, pero a xente tens que buscar a vida e se lle vai mellor en castelán, pois, joder, eu ese paso de momento non está nos meus plans, pero tamén entendo que hai xente que o fai porque, joa, eu non sei que pasa, pero parece que como que moita xente infravalora, entonces, bueno, tens que buscar a vida. Recibichedes algún tipo de recoñecemento pola vosa labor de difusión da nosa lingua? Non. Da xente, que é o recoñecemento que vale. O resto dos recoñecementos, os premios, non son nada. O que mola é a xente, como vos dicía, ven unha persoa que guai, un programa en galego, que me sinto identificada e tal, eso é o que vale, e ese é o recoñecemento que tivemos sempre. Ahora, a nivel institucións ou que sea, ou de ganar un premio del concurso de non sei que, tampouco nos presentamos a moitos, porque non queremos moitos nesas cousas, sabes, intentamos escapar bastante. Pero o que vale ao final é a xente que che ve que está do outro lado. Que che den un premio, se che ven 20 personas, xa me dirás ti de que vale. Tamén é verdade. No? Cal é a túa visión sobre o galego de hoxe en día? Crees que o estamos deixando morrer? Pois repito o que dixen antes, que é que a xente me dicía que botaba de menos contidos en galego, entonces estamos deixando morrer. Pois igual había que potenciar un pouquiño máis e a xente que fai cousas en... O que che dicía, de que se alguén hai un creador que fai cousas en galego, joder, pois potenciar que esa persona, ostra, pois vamos a chamar para que faga, para que tal, non esperes a que faga o cambio ao castelán para chamar por el. Entonces sí que, claro, eu desde as institucións e todo o rollo, pois, bueno, e as empresas e, porque ao final é tanto o tema da empresa privada, sabes? Tiñen que estar un pouco máis pendientes deso e non esperar a que se pase ao castelán, porque eso tamén, se ti ves que hai contidos en galego, pois a xente que o consume, ao mellor animas. Ao final tamén a xente se sente identificada para ben e para mal, sabes? E se ves que hai, bueno, que sei, que hai certas persoas con X número de seguidores que falan galego e que é guai e que mola e que tal, bueno, ao final a xente móvese por eso, polo que mola e polo que non mola. Se non escoitas a ninguén falar o galego, pois dirán, pois isto será unha cousa que non fai ninguén, pois paso, eu que sei. Non sei se vai por aí un pouco a cousa. Crees que, de certa forma, o futuro do galego pode estar ligado un pouco tamén ao futuro do galego nas redes? Completamente. Sí, e sobre todo parece que lle botamos a culpa á xente nova, pero a xente máis xoven son os que deles depende que se siga falando ou non. Os vellos xa o falan. Eu te diré, bueno, xa o falan, xa houve máis dos que falaban que agora. Pero bueno, ese tema está solucionado. Agora o tema é a xente nova. Se a xente nova ten referentes, pois ao mellor anímase a ou empezar a falar o galego se nunca o falaron, que hai moitos neofalantes, ou anímanse a non cambiar, porque se eres o único que non falas o galego e ainda por riba non ves que ninguén o fala e tal, hasta parece que a certas edades, sobre todo, sinteste aí un pouco, non queres sentirte desplazado, queres sentir parte do grupo. Eso é naturaleza humana, creo eu. Que ninguén lle gusta sentirse raro, un bicho raro e tal. Entonces,
cantos máis referentes haxa e digas, tío, eu do meu grupo de amigos son o único que fala galego, bueno, pero que nas redes hai estes todos creadores que o falan e tal, que o normalizan e que non pasa nada, e sobre todo que demostrar que se pode chegar, entre comillas, vou dicilo, pode chegar a algo. Ti podes chegar a ter, nós podemos ter 44.000 seguidores en Instagram facendo en galego. E iso creo que é moi bo exemplo, sabes? Para que a xente non se pregunte, ostra, vou facer vídeos agora para Instagram, pero claro, tío, non facer en castellano, que iso non me ve ninguén. Non, necesitas un referente que che diga, non, mira, non pasa nada, podelo facer en galego e que vai haber xente que o vexa e que o consuma encantada da vida. Entón, moi, moi, moi importante. Tes algunha recomendación así que de xente que, segundo a túa opinión, deberíamos seguir no mundo das redes? No mundo das redes, ostras. Pois hai un rapaz, como se chama? Agora mesmo non me acordo. Que fai un montón de contido en galego e de que fai... Ai, non me acordo como se chama. Pero fai como... Fai cestos, vai ao monte, colle paus e fai... O sea, fai un montón de cosas así tradicionales galegas, sabes? É malame moito, pero mesmo non me acordo como se chama, a verdad. Non sabería dicirte. Vos a quen seguides en galego? É que é difícil, verdad? Si, o de dar nomes... O de dar nomes é moi difícil, porque tampouco hai tantos. Entonces, sí, está complicada a cosa. A mí dame rabia que me digan, conoces algún podcast? Hostia, algún conocerei, pero cóstame, cóstame. Entonces, así de entrada, cóstame bastante. Bueno, eu sempre recomendo ver os vídeos de Marcos de Telejaita, que aínda que non están moi actualizados, son moi divertidos, ten unha cantidad de vídeos e de minutos de doblajes brutales e son moi, moi, moi divertidos en galego, e máis un galego que hai palabras que a mí non escoitaxe na tua vida. Está moi guai. Se pensamos no futuro, ademais de que medren os seguidores, cal sería o desexo para todo mal? Pode ser, pois a nós o que nos gustaría é poder facer o podcast, o noso programa e dedicarnos só a iso. Claro, eso depende de que haxa uns ingresos que entran para dentro. Porque claro, ahora o que facemos é o programa, pero dependemos de ter que traballar. Entonces, tens que traballar, pois Marcos agora, por exemplo, non está nesta entrevista porque está traballando. Pero así como perde de estar nesta entrevista, perde de que teñamos unha tarde para facer o podcast. Si nos pudéramos dedicar, e non digo de ganar unhas millonadas, o sueldo que ganamos traballando, incluso menos, hai veces que dicimos, mira, se ganáramos ainda menos do que estamos ganando traballando, dedicaríamos solo a facer o podcast. Sabes, e de ter tempo a poder escribilo e coidalo, e... porque ao final eu hai veces que estou editando vídeos ás 11 da noite. O sea, xa é... e gústanos e por eso facemos, que pero ser moi cansado, entonces ese sería o noso desexo. Supoño que ser un rostro coñecido nas redes tamén ten a súa parte negativa. Que crees que é o peor? A ver, é que nós tomamos moita sorte. Entonces a xente que nos sigue é moi, moi, moi educada. E incluso se veñen a falar, rollo, mira, non quero molestarche, tal... entonces tivemos moita sorte. Moitas veces cando se entrevista así a xente que fai redes e tal, e falan dos haters, das cousas de net. Hai moitas cousas negativas, É dicir, hai xente que é moito máis famosa que nós, obviamente, e rollos de que lle vayan á casa a pedir unha foto, iso é moi desagradable, sabes? Que unha persona que non conoces che vai á casa, eso son cousas que nós nunca nos pasou, porque tampouco temos tanta cantidade de xente que nos sigue e nunca nos pasou nada así desagradable, pero claro, sí que falo con xente que se dedica a eso e eso, joder, sabes? E despois que teñen mala sorte con xente un pouco mal educada, que sei, que che van a pedir fotos de malas formas e tal, ou cando estás, que sei, comendo con teus pais e de repente che interrumpen, é como, a ver, non pasa nada, pero hai que saber como facelo e facelo con educación. A min, por sorte, non me pasou nunca nada disso. Pois, con toda a túa experiencia no mundo das redes, que consellos terías para a rapazada que emprega a diario as redes sociais? Que as emprega ou que quere dedicarse a elas? As dúas. Para o curso todos os días, sin ser a nivel profesional, que isto é unha cousa que tamén a min teño que poñer máis, o sea, teño que facelo tamén, que é non chalarse.
En plan, hai que subir cousas todos os días e tal, e desta forma para llegar a máis gente. Olvídate, sabes? O sea, sube cousas cando te apetezca e intenta tampouco estar vivindo dentro do móvil, que eso non é nada. Ahora, se queres dedicarte a facer algo en redes, tens que facer algo que che guste. Que che guste moitísimo. Eu che digo, este rapaz, que me dá rabia que non me acordo como se chama, pero é o que lle mola facer cestos e cousas así, entón dices, hostia, e fai un canal, hostia, pues ten casi 20.000 seguidores, sabes? É de facer cestos con vimbios, o sea, e cousas así, sabes? Super, mola moito, entonces, no meu caso é a comedia e facer un programa de entretenimiento, pero haberá xente que lle guste a roupa, e haberá xente que lle guste maquillarse, e haberá xente que lle guste os coches e ir pescar, non sei. Pero se che gusta, podes dedicarlle horas. Se non che gusta, vas a estar amarregado porque tens que dedicar tempo, vas ter que meter algo de... Joder, non hai cartos, pero bueno, se tens un móvil bo para gravarte, xa son cartos que tens que ter. E de outra forma, comprabas un móvil ao mellor de 100 euros. Bueno, entonces tens que gustar moito para que poidas tomar esa decisión. Pero bueno, se che gusta, sarna con justo non pica. Pois, antes de rematar, comentarche que temos unha sección que rula música, onde cada persoa convidada pois nos recomenda así música en galego que escoite. Poderías nos recomendar algo? De música en galego? Ostra, estásme pillando. A ver, vamos a ver, música en galego. É que tampouco quero que eren tópicos, entonces... Que che podo dicir? Mira, a mí mola moito o tipo de música que fai Berto, non sei se os coñecedes, gustaba bastante, gústame Monolios Dop moito, que máis? Bueno, Tani Figueiras xa son un fenómeno de masas, e as vellas de Casandra, que sei, moitos, que me gustan moito, a verdade. Pois pero bueno, por aí iría a cousa. Pois xa non che roubamos máis tempo porque de seguro andas en busca de noticias para o teu novo contido. Gracias por colaborar con nós e sobre todo por non deixar a nosa lingua fora do espazo de todo mal. E a todas as persoas ás que chegue esta entrevista, non perdades de vista a Carla e Marcos, que ainda nos queda moito que ir con eles. Pois moitas gracias, gustou moito a entrevista, Unha das cousas que me fixeron, sinceramente. Moitas gracias. Moitas gracias, chicas.